O aprecio que sinto porque me invitou a falar fixo que non lle dixera que non e que tentara esforzarme para aportar algo. Mais síntome un intruso que non coñeceu no seu momento nin a persoa nin a obra e mesmo descolocado na situación do entorno no que transcurreu a súa vida. Permitídeme por eso que fale de xusto, pero deixando claro que é só unha interpretación miña, unha visión de lonxe. E é que de xusto non sei moito. Por suposto, menos que a xente a que estou a acompañar neste acto. Encomendo depois a Virxe de Villaselán a ver o sentimento ancorado no ancestral que tiña xusto a súa devoción e ao mesmo tempo ateo declarado, puxa por min e achégame o seu camiño, a súa vida, non o camiño da Virxe. Miro o ceo e como tal ateo non aparece para darme unha reprimenda incisiva, así que me dou por aprobado e continuo. Non sei que pensaría xusto se lle chegan a dicir que ia recibir unha homenaxe como esta. Dame a pensar que por unha banda sentiríase orgulloso por ser no seu pobo, entre amigos e coñecidos, con algunha excepción, como apuntei antes, coa esperanza de que, aínda así, contería o seu carácter para escoitar o que digo e o que decimos. Por outra banda, aínda sendo maioría de amigos e coñecidos, el, que non pintaba multitudes, coido que sentiría un certo desacougo, por diversas razóns. Así, onde estaba a xente cando hai uns 20 anos se estaba a desfacer por dentro? Quizás a resposta máis achegada á realidade sexa que, sinxelamente, a xente non estaba ao tanto das necesidades de xusto. Adicarlle unha placa tendo a presidencia alguén representando unha institución nun estado monárquico. É posible que se amoldase pensando sexa benvido a procedencia, xa amañaremos despois. E tirase de retranca para facer os axustes finos desde o seu republicanismo. E poñer unha placa nunha casa da que, por moito que tirase, quedou desterrado por tempo. O tempo vai curando as feridas. E pode que, como no Jorge Manrique de cualquiera tempo pasado foi mellor, queden flotando a vista só os agarimos pasados tamén neste lugar. Un quebro para xustar que gustaríame que xusto se pudera estar escachando, digámoslo así, co que estou a dicir, aínda que tamén procuro que no que digo poda haber algo de razón. Sigamos. Está connosco Nico, que é un pouco como manter unha presencia de xusto etérea e sólida a un tempo. Non podemos ter a Lourdes. Tentei que de algún sitio estivera, que puidera citala mediante algún rastro, obra, nota de prensa, pero, aínda que seguro que si hai, e isto me confirmou o Nico, numerosos datos que nos leven a súa lembranza, e con ela tamén algo a xusto, eu non din con ela. As dúas presenzas, Nico e Lourdes, Lourdes e Nico, nos pintarían unha imaxe do homenaxeado con coñecemento e sentimento, a que quizás habería que axustarlle un pouco de perspectiva. E iso, a perspectiva externa, é o que tentei abrir coa vista posta en xusto en este acto coas miñas palabras. Moitas grazas.